Bueno, moi bo día a todas e a todos. Moitas gracias por quedar con nós, digamos, esta segunda parte dese acto que conmemora o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, o 25N. Como lles dixo o reitor, temos un día un pouco particular, estamos en Consello de Goberno, nin o reitor pode estar aquí hoxe presidindo este acto, que creo que sería así o seu desexo, nin os meus compañeiros e compañeiras de equipo de goberno, bueno, pois varias persoas da institución que seguramente querrían acompañarnos hoxe, están en Consello de Goberno, pero como institución e como somos moito máis que un equipo ou un Consello de Goberno, somos unha institución, pois temos a obriga de seguir conmemorando este día para recordar as víctimas da violencia de xénero, a tantas mulleres, as mulleres, en primeiro lugar, e tamén ás familias, a fillas, fillos, pais, nais que sufriron a perda ou que sufren a lacra de vivir en familias con violencia de xénero. Un día que, de alguma maneira, responde a unha responsabilidade que creo que como sociedade por fin asumimos, que ter en conta que este problema é un problema prácticamente de saúde pública e ademais creo que así o decía non hai moito o director xeral que me acompaña hoxe e a quen lle vou dar paso en uns segundos. Recórdolles, máis de 36.000 mulleres no ano de 2023 foron víctimas de violencia de xénero, 40 mulleres no que levamos de 2024 faleceron como consecuencia desa violencia de xénero, 4 delas en Galicia, Andrea, Mercedes, Fadua e Estela, e eu entendo que por todas elas e por todas as víctimas colaterais estamos hoxe aquí. Acompáñame o director xeral de loita contra a violencia de xénero da Xunta de Galicia. Eu agradezcolle moitísimo a súa presencia hoxe aquí, porque ven pois con certa prisa para asistir a outros actos, como non pode ser nun día como hoxe. Vai a ter pouco tempo para estar con nós, terá uns 20 minutos, entendan o que é a xenda do día de hoxe, e eu, en calquer caso, yo valoro. E eu valoro tamén moito porque, bueno, eu creo que nos meses que leva como director xeral para a loita contra a violencia de xénero, e sen ser eu a persoa responsable de igualdade, creo que xa nos atopamos en 3 ou 4 foros distintos desta universidade, creo que hai que agradecer que as institucións estén, efectivamente, como non pode ser de outra forma, creo, onde se fai traballo relacionado co que é o seu obxectivo. E falarei deso despois nas miñas palabras, pero antes de nada, entón, se lles parece, doulle a palabra a Roberto Barba, como lles decía, director xeral da Xunta de Galicia de loita contra a violencia de xénero, para que nos poida dicir unhas palabras. Director xeral. Bos días. Está encendido, verdad? Bos días a todos e a todas. Gracias por as palabras de María Pilar. Bueno, xa son tantas palabras que, ao final, a veces un desvirtúa as cousas, non? Pero ojalá non houbera que dicir nunhas palabras o día de hoxe. Pero, desgraciadamente, pois a realidade pois non é así. Este fin de semana, un encima, foi bastante duro, con 2 mulleres asesinadas fora de Galicia e 2 en Galicia que estuveron a punto tamén de ser asesinadas, unha en Lugo e outra en Villalba, é dicir, un fin de semana casi negro, non? E precisamente coincideu co 25 deste mes. Eu sou un xuiz de profesión, levo moitos anos traballando como xuiz e vin cousas que, bueno, que é difícil de digerir, difícil de pensar que eso pase pois no noso entorno, na nosa cultura, na nosa sociedade, non? Unha sociedade máis ou menos moderna, unha sociedade adiantada, progresista, e te das conta que estas cousas nos volven outra vez a retrotraer a fai 100 anos ou fan 200 anos. É increíble, non sei como pode haber alguén que poda pensar e facer iso, e sobre todo porque creo que é difícil encontrar un crime máis injusto que a violencia de xénero. Polo simple feito de que unha parte da sociedade, o 51% da sociedade, ten que ter medo do outro 49%, e é asesinada polo outro 49%, polo mero e simple feito de ser muller.
punto. Non hai outra explicación, podemos intentar razonalo, fundamentalo, pero ao final a explicación é eso, é simplemente por ser muller, nada máis. Pasa o mesmo na explotación sexual, pasa o mesmo nas agresións sexuais, é dicir, na violencia sexual, que, como sabedes, en Galicia son víctimas de violencia de xénero. 9 de cada 10 persoas que son agredidas sexualmente son mulleres e nenas, non? Entón, claro, cando se enfrenta a iso, pois hai que parar a pensar que está pasando, non? Que ocurre na sociedade cando precisamente unha parte da sociedade, non toda, evidentemente, afortunadamente, non? Porque tamén é certo que eu creo que a gran maior parte dos homes somos persoas razonables, lóxicas, pero hai unha parte que sigue precisamente facendo esas actuacións, esas barbaridades, en contra do sentido común, en contra da sociedade, en contra fundamentalmente das mulleres. Eu non son unha persoa excesivamente optimista, porque levo moitos anos na violencia de xénero e vexo que seguimos goteando, non? Pero despois, cando faz unha reflexión, tamén hai que ser pragmáticos en ese sentido, creo que adiantamos moito, creo que xa timos pasos importantes. Me acordo das primeiras declaracións que tuve eu en la Lei de Violencia de Xénero, que non ten nada que ver cas declaracións de hoxe, non? Hai unha visibilización, hai unha concienciación de que estamos traballando, creo que polo sentido, pola senda que temos que facelo, non? Sí que é certo que eu son unha persona impaciente, nacín así, e ao final morrerei así, son impaciente, entón gustaríame que isto fose ya máis rápido, que aquí estuéramos falando de outra cousa e non así. Pero, se tamén pensamos o que adiantamos, o que anduvimos, pois, lóxicamente, sí que adiantamos bastante e sí que anduvimos bastante. A xente está moito máis sensibilizada, hai moita máis concienciación. Vou a poñer un exemplo, simplemente. Estaba entrando eu na xunta en maio ou xuño, me parece. E fun a un pobo, non vou decir a provincia, daqui de Galicia. Estaba un home facendo ali un fogo na cociña e ese home ten 93 anos. Entonces me presentaron e lle preguntou a que te dedicas. Entonces a persoa que me preguntou dice acaban de nombrar o director xeral de violencia de xénero. Dixo, de que? De violencia de xénero. Entonces o home metou así a cabeza para baixo e dixo, eso é deso que matan as mulleres, non? É dicir, un home de 93 anos vivindo en un sitio remotísimo que sería imposible chegar ali, se non chego aí con alguén, xa sabía o que era a violencia de xénero, a grosso modo, evidentemente, non? Que quere dicir? Que fixemos moito traballo para levar precisamente a todos os rincóns pois, a maldá que ten, ou incluso, podemos dicir, a pandemia social que é a violencia de xénero, porque é unha pandemia, porque está por todo o mundo, non somos nós os que sufrimos a violencia de xénero. Que ocorre? Que temos que seguir traballando, e aunque a veces podemos desfallecer, podemos cansarnos, porque sempre é o mesmo, cando parece que estás chegando a un bon punto, volve a ver outra vez unha barbaridade e volvemos a estar outra vez onde empezamos. Pero sí que é certo que transformar unha sociedade, a mentalidade dunha sociedade non é sincero, non é fácil, é complexo, máis complexo do que parece. Sobre todo porque nos últimos tempos estamos vendo tamén, novamente, un repunte dese negacionismo, non? Parece que moi xente xa que se está poñendo dicindo que isto non existe, que é unha fábula ou que é unha cuestión ideolóxica. Entonces están repudiando. E agora, máis que nunca, temos que intentar mitigar esos discursos para que ao final non calen, sobre todo na xente nova, na xente que está formándose intelectualmente e lóxicamente, teñamos máis defensores que ofensores en este sentido. Entón, remato xa dicindo que por parte da Xunta de Galicia estamos moi concienciados con esta materia, sei que o presidente da Xunta está moi concienciado, ademais, falando con ele en varias ocasións, puxo de relieve que efectivamente era algo que lle atormentaba e que lle pesaba, normal. Creo que todo o mundo que sea un pouco racional, todo o mundo que temos unha responsabilidade en institucións públicas, fundamentalmente no ámbito educativo, que é onde máis temos que incidir, creo que todo o mundo dase conta e todo o mundo sabe que temos que seguir traballando por esa senda e, sobre todo, intentando facer políticas de prevención e de sensibilización, falando, non deixar de falar de violencia de xénero e, sobre todo, creo que agora penso que hai que facer este tipo de actuacións deixando falar as víctimas. Creo que é un momento de que as víctimas empecen xa a falar moito máis do que estaban falando precisamente para evitar
que esos discursos negacionistas calen na xente. A xente ten que saber que a violencia de xénero está ao teu carón, na persona que che vende o pescado, na persona que che vende en un electrodoméstico, a persona que está ao teu veciño, ou amiga de túa filla, está aí. E se trata de ter a sensibilidade suficiente para detectarla e, lóxicamente, convencer a esa persona para que denuncie, que é a única forma de traballar, é a única forma de que esa víctima, que é anónima, saia a luz e entre no sistema. Unha vez que entre no sistema, as cousas sempre van a mellorar, nunca van a empeorar. Finalizo xa dicindo que, desde a miña postura, traballarei, e non me gusta prometer cousas que non podo cumplir, pero o que sí podo prometervos é que traballarei sin descanso, precisamente para que se fale da violencia de xénero, para que este presente constantemente, para que nosa mente cambie e mude precisamente para iso, para tratar de loitar contra esta pandemia que é a violencia de xénero. Moitísimas grazas a todas e a todos. Pois moitísimas gracias ao director xeral, como decía antes, pola súa presencia e tamén polas súas palabras e o seu compromiso, incluso persoal, neste caso, con respecto a este tema. Eu quero decir tamén unhas palabras antes de dar paso á proxección dese documental. Falando de optimismo e pesimismo, efectivamente, eu creo que o 25N é un día para ser relativamente optimistas, porque, como decía ao principio, e quero volver a destacar, creo que convertimos unha cuestión que era, máis que nada, unha cuestión de sensibilidade casi persoal, nunha cuestión de sensibilidade social. Ese é o que ten o 25N. Estamos señalizando que, como sociedade, temos un problema. Máis alá da sensibilidade individual de cada un dos casos que teña cerca, como sociedade, efectivamente, enfrentámonos a un problema. O director xeral falaba agora de pandemia social, como decía en algún momento, el falou de un problema de saúde pública, que vai na mesma liña. Como sociedade temos un problema e o 25N nos axuda a recoñecelo e a afrontar, e a plantexarnos que retos afrontamos e que retos nos quedan por afrontar. E eu creo que queda, e seguramente me estou metendo un pouco tamén no campo de Roberto, pero queda, desde logo, o tema de afrontar realmente como reto ser capaz, efectivamente, de protexer de maneira eficaz a todas aquelas víctimas que se sinalizan como víctimas, que en moitos casos están baixo programas de protección e, por sorte, como decía, unha vez que estás baixo un programa de protección, as cousas tenden a mellorar, pero a veces non somos capaces porque non somos perfectos e como sociedade require un engranaxe importante. Creo que é o primeiro reto, que toda aquela persoa que se declare como víctima sexa eficazmente protexida. E despois nos queda un reto moi importante, que creo eu tamén, e que tamén deixaba implícitas nas súas palabras o director xeral, que é visibilizar a todas aquelas víctimas que todavía non se declararon, aínda non se declararon como víctimas, pero que necesitan axuda e que moitas veces son precisamente é a poboación máis sensible, a poboación, os estratos de poboación, digamos, e onde incluso se dan interseccións, digamos, de problemas, non? Penso, e non é casualidade, e estou intentando fiar o discurso hacia algún sitio, penso, por exemplo, en mulleres maiores, penso, por exemplo, en mulleres no entorno rural, que sabemos que é un entorno especialmente illado para unha muller que ten que declararse víctima de violencia de xénero. Penso tamén na nosa xente nova, na poboación moza, incluso antes de chegar aquí. Se non lin mal, esta mesma mañán, nun titular, temos unha rapaza de 15 anos, que foi asasinada, se non entendín mal, polo mozo porque a deixou hai 2 ou 3 días, 15 anos, vale? Polo tanto, repito, moitas desas mulleres, e o caso das mulleres que faleceron en Galicia este ano, que foron asasinadas, pois a maior parte delas non estaban baixo un programa de protección, non sabíamos que eran víctimas de violencia de xénero. Temos un enorme reto como sociedade. Eu quero tamén apelar ao que podemos facer desde aquí, desde a universidade, como institución, celebrando un día como hoxe e visibilizándonos como parte activa nesa sociedade, pero tamén coa nosa especificidade como universidade. Se falaba de un centro de educación superior. Falamos, somos unha institución de educación superior, somos unha institución dedicada á docencia e á investigación. Eu hoxe quero señalar a todas aquelas
investigadoras, investigadores, grupos que co seu traballo están dando ferramentas para que poidamos loitar de unha maneira máis informada contra a violencia de xénero. E eses son os foros onde me atopei a Roberto Barba, director xeral, precisamente durante estes meses, non? En presentación de traballos realizados por equipos multidisciplinares desta institución. Hai psicólogos, hai médicos, educadores sociales, por suposto xuristas. Disculpade, non quero deixar ninguna disciplina, precisamente o que quero destacar é como universidade podemos facer un plus, podemos facer algo que axude a afrontar eses retos que hai pendientes. Para iso é necesario construir unha rede que pasa desde logo da administración, ou debe nacer da administración, pero que debe incorporar, pois, desde logo, desde o aspecto sanitario, os xulgados, pero tamén, repito, todas aquelas entidades sociais que traballan de primeira línea e do que son moi consciente con respecto a este tema, e tamén, por que non, como digo, investigadoras e investigadores que desde a universidade pois están facendo traballo para que precisamente teñamos, repito, mellor información, poidamos de alguna maneira ser máis eficientes no uso dos nosos recursos para ser máis eficaces, porque a eficacia sería conseguir que ningunha muller fora víctima de violencia de xénero, non? Eu quixera valorar, entonces, o traballo desta institución e das investigadoras e investigadores que nesta institución fan ese traballo, abogar por esa rede, felicitarlos porque, repito, nos últimos meses pois o director xeral estuvo presente na posta, digamos, na mostra de resultados de algúns deses equipos de investigación. Teño que decir que incluso mostrou interese por algún deses estudios en particular e penso que é positivo que teñamos esa rede, ese enlace, porque todos os recursos son poucos para lograr a meta que queremos, que é unha meta ambiciosa, pero absolutamente de xustiza, non? E, efectivamente, tamén temos un papel importante na prevención, o que dicíamos antes. Somos unha institución de docencia, temos xente moza todos os días coa que tratamos e a que queremos convertir en grandísimos profesionales, pero, sobre todo, tamén en grandes persoas, cos valores adecuados e o valor claro que intentamos defender o día de hoxe, non? Así que penso que, como universidade, temos moito que aportar e temos que ser responsables precisamente para aportar desde esas dúas vías a esta loita tan complicada que como sociedade afrontamos e que a única resposta que pode ser efectiva é unha resposta global e unha resposta de rede. Simplemente decirlles que desde ese principio que é o que fai a universidade desde as distintas disciplinas o que pode facer nesta loita contra a violencia de xénero, o que queremos presentarlles hoxe aquí é unha mostra de algo que nace neste caso do mundo da arte, que nace da órbita da Vicerreitoría de Estudantes e Cultura e moi en particular desde a aula de danza desta universidade. Sirva, por favor, este documental que vamos a mostrar agora e que lles presento brevemente, desde logo, como que ten que servir, que é unha homenaxe e un recordo a todas aquelas persoas, todas mulleres que sufren violencia de xénero e a todas aquelas familias que sufren o feito de que as súas nais, os seus fillos, as súas fillas, sufran violencia de xénero. O documental que lles vamos a poñer a continuación, e xa lles digo que, bueno, pois o director xeral baixará uns minutos, pero ten que marchar para outro acto, leva por título Inmigracións, e como lles decía antes, pois ten unha gran parte de participación da aula de danza desta universidade. O documental en concreto foi realizado por Juan Moredo e a coreografía que lles vamos a mostrar é de Rosa Acuña e o guión de Juan Carlos Taera, director da aula de danza desta universidade, que nos acompañan hoxe. E é un exercicio moi especial porque, digamos que foron capaces de unir as distintas partes da aula de danza que temos. Todas as mulleres que van a ver, que participan neste documental, pertencen a tres áreas distintas dentro da aula de danza. É a primeira vez que se xuntan todas nun proxecto común, son todas mulleres, ademais, pois de edades moi distintas. Temos unha presencia importante de mulleres pois tamén do colectivo de cuarto ciclo e tamén aí con moita diversidade de idade. Creo que hai algunha que ten 80 anos ou algo así, entendín, creo que sí, me están dicindo que sí.
E é a súa maneira, neste caso, de presentar este documental, repito, é a súa maneira de mostrar a súa repulsa contra a violencia de xénero e mostrar o compromiso, neste caso, desde a universidade, desde a parte artística da universidade, o compromiso na loita contra a violencia de xénero. Repito, son 45 ou 50 minutos, eu vou a quedar e o director xeral terá que marchar en algún momento. Repito, que sirva como un recordo a todas aquelas mulleres víctimas da violencia de xénero, as que sabemos e as que todavía non sabemos, pero que o están sufrindo. Moitas gracias e damos paso logo ao documental. Gracias. Sí, hey, sí. Bueno, son abiertas. No hay ruido, ¿no? Me voy a retocar un poco porque, claro, me estuve... Sí. No te va mi no lo ya over mi no viva no viva no tone así e alolo no viña no viva tutto agbeyawo no viva tutto agbeyawo no viva yailo agbelete kwao así como aire, pero vou poñer un pouco máis alto de todo. Así como aire no subío, patachín, patachán, quiriquitín del valle. Un pouquinho máis alto. No te va mi anuto nacer, no te va mi anuto nacer, no lo ya va mi no viva mi anuto. No viva rotone así, no viva, no viva tutto agbeyawo, no viva tutto agbeyawo, no viva miailo agbelete kwawo, miaila vive. Sí. Miano du sensele miano welo ne biakuno chi juera e mo miana mesia mena no coco pudo vivi lo no fafaro Lo siento. La culpa la tenéis vosotros. a mesia me leva mi la Claro, porque sois una tribu que sois. Famila, no, baby.
como o aire no asubío, subo e descendo en oitos infinitos. Moléculas en movimento, trasfego sanguíneo, pulsións do corazón, que agarda a choiva das estreliñas para enxergar o espazo e esfarelarse canda elas. Ansia de vida e realización. Adoezo coa danza da morte en Gaza, deitada á beira dos cadáveres, sobre o chan mollado con vaguas de amor. Esvaro sobre elas, percibo a tortura nos pés e aterecida asumo a mutación. Esfaragullada no espazo sideral, absorbo o vento das bailadoras, como quen abraza as fallas centenarias da montaña de Paz. Viaxo coas células para identificarme e recoñecerme no cerne do embrión. Deambulo cos glóbulos blancos e roxos por estreitas e constrinxidas rúas, cos estorniños no azul, coas anguías no ancho mar das argazos, e pérdome entre nós.
prends le train de nuit qui me mène vers l'eau. Puis-je goûter une autre vie, goûter autre chose? Si je prends le train de nuit qui me mène vers l'eau, puis-je goûter une autre vie, autre chose?
pienso que te Quando immagino che sia la mesma sol te me mostras. Quando immagino che sia la mesma sol te me mostras. Y eres esa estrella que brilla y eres o vento y eres estrella que brilla y eres o vento que zoa. Que choras y son murmullo do río y esa noite y esa aurora se cantan este que canta.
Vienen por los cerros ladrando mi nombre, me llaman los perros de la madrugada. De un golpe certero me hicieron un hombre con temple de acero y lengua de espada. La luna estaba en la cumbre cuando se puso de parto y tuvo un niño de lumbre sobre cunita de esparto. Mancharon mi almohada, mancharon mi almohada, tumbaron mi nido, mi alma rezada, mi rumbo perdido. Que el cielo se asombre, nadie lo esperaba, la mano del hombre con el hombre acá. La mano del hombre con el hombre acá. Que la gloria reine sobre este chiquillo, quien me trae un peine para este flequillo. Y para su boca dame miel de caña, que no pruebe el vino del odio y la hazaña. La luna estaba en la cumbre cuando se puso de parto y tuvo un niño de lumbre sobre cunita de esparto. La luna estaba en la cumbre cuando se puso de parto y tuvo un niño de lumbre sobre cunita de esparto, sobre cunita de esparto, sobre cunita de esparto.
buenísima. O sea, pero y vosotras habéis estado impresionante. Enhorabuena. ¿Has visto qué cosa más bonita? He disfrutado un montón. Espero que los demás también disfrutaran mucho. Yo me lo pasé muy bien. Una emoción enorme, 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 enorme. Una satisfacción increíble. Y no sé, una vivencia, un respirar todos juntos. No sé, muchas cosas bonitas. Felicidad. Sororidad. Emoción, satisfacción, non sei, sentime moi tranquila e moi a gusto, la verdade. Mucho sentimiento y mucha emoción, muchísima emoción. Emoción. Espectacular. Impresionante. Toda la palabra, iba a decir impresionante. Muy bien, muy bien. De 10. No ha estado bueno, ha estado excelente. Nunca el espectáculo, la coordinación, muy bueno. Precioso. Pues me ha encantado, me ha parecido nivelazo. Bárbaro. Maravilloso. Impresionante. Un espectáculo maravilloso y a fusión internacional, un movimento precioso. Esas son más palabras, Encantoume, impresionante. Fai emociona, muy chulo. Pues una preciosidad. La verdad, excelente. Yo no me lo imaginaba. Me encantó. Precioso. Súper bien. Muy emocionante. Maravilloso. Maravilloso. Catarsis, locura, trance.